xa o coñecedes todos, Víctor Nieves, e eu representando un pouco a organización e responsabilizándonos da edición do sexto libro da colección OFF dentro do que Premio Galicia de Fotografía Contemporánea. Entonces, eu vou ir dando paso así a palabra, Pilar, como queres, se te ti. Moitas gracias, boas tardes a todos e a todas, compañeros de mesa, por suposto, tamén, e a verdade é que é un placer vir aquí outra vez, sobre todo para a presentación deste fantástico traballo, porque se o traballo expositivo era vos, que hoxe temos entre mans, pois a verdade é que ten un cuidado exquisito e unha calidade fantástica. Por lo tanto, parabéns non só pola organización de todo o que é o certamen, o concurso, sino tamén polo traballo que despois ven e o cariño co que se trata, que é algo ben importante. Para nós é importante